Xa está todo preparado para celebrar o segundo Trail das Bestas. Logo do éxito acadado o pasado ano, no Concello de Muras ultiman detalles para recibir este domingo en torno a 300 deportistas, 100 máis que na primeira edición. As inscripcións estarán abertas ata os xoves ás 12 da noite na páxina trackdereis.com. Este ano con novidades. Este ano hai unha andaina de 14 km, hai unha, bueno, hai un trail de 14 km tamén, un trail de 26 e logo hai unha longa distancia de 43 km, creo, 43 km. Probas que transcorrerán por lugares únicos da provincia. A Deputación é o principal patrocinador desta cita cunha chega económica de 5.000 euros. Do punto de vista deportivo é relevante porque sitúa no mapa un concello como é o de Muras e ademais tamén do punto de vista de dinamización e de transversalidade do propio deporte porque revitaliza a economía da local. Non? O percorrido será circular con saída e meta na área recreativa da Veiga e discorrerá por zonas de especial interese medioambiental preto da Serra e o río Eume. Trátase dun entorno natural único, o que axuda a promover a riqueza medioambiental e patrimonial da que dispón a provincia de Lugo.